Boas tardes, socios e socias. Moi boas tardes a todos. Maestro, somos do clube? Somos do clube. Somos do clube da galega, por crudiños, por cacheiras. Somos do clube da galega. Oi, oi, somos do clube da galega, por crudiños, por cacheiras. Somos do clube da galega. Oi, oi, somos do clube da galega, por crudiños, por cacheiras. Somos do clube da galega. Oi, oi, somos do clube. Retransmitimos para os nenos e nenas de todo o sistema solar. Temos un satélite novo, tanto emite para Neptuno que para Porto Novo. Saudamos o neno mercuriano, a ti que estás na lúa tamén, os de Marte que son caso aparte, emiten todo día sen fin, iso é o que di. Satélite, satélite, satélite Xabarín. Satélite, satélite, satélite Xabarín. Satélite, satélite, satélite Xabarín. Satélite, satélite, satélite Xabarín. Son bastado, o se xogan Saturno e Plutón. Saturno perdeu o seu turno, Terra flexión, Plutón campeón. Felicitamos o teu cumpleanos, sexas de Venus, sexas de Urano, en que a Terra quedouse pequena. O clube medra sen fin, iso é o que vi. Satélite, satélite, satélite Xabarín. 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 Satélite, satélite, satélite Xabarín.
La Marabunta, satélite Xabarín, todo un himno. Sí, señor. Ben, amigos, son as 7:05 da tarde aquí no Centro Cultural Caixa Vigo, onde nos atopamos e supoño que en Galicia será a mesma hora, non, Silvia? Para os socios do Xabarín creo que a hora dos deberes. E para os espectadores da Televisión de Galicia, grandes e pequenos, o momento que estaban a agardar. A oportunidade de escoitar todas as cancións do Xabarín Club pro ano que ven. Efectivamente, imos vos presentar ao longo de 2 horas, nin máis nin menos que as cancións dun disco que fará época. E que poderedes conseguir se prestades atención ao sorteo que imos ter neste programa especial. Atentos á pantalla, porque temos 600 CDs para vos se deixades grabado o voso nome e número de socio no teléfono que vos imos a indicar máis adiante. Ben, pero ata o momento dese emocionante sorteo, imos ver o inspector Tomé, que é o que nos trae por aí afora a propósito dese novo disco do Xabarín Club. Cada día somos máis. Adiante, Tomé! Exacto, en todas as tendas do barrio, en todas as discotecas e tamén, por suposto, como non, en todas as árbores do Nadal xa está o novo disco de Xabarín Club. Sí, unha cousa grande, socios. E por que este disco? Pois moi sinxelo, porque este é un país pequeno, sí, é un país pequeno e cada día somos máis. Sí, e por eso desta vez, para facer este disco, tivemos que cruzar a fronteira. E os resultados son estas 33 solucións musicais para 97 reunidas nun disco. Sí, cada día somos máis, socios, pero hai sitio para todos. Varias xeneracións musicais reunidas na maior recopilación de músicos galegos e portugueses. Unha viaxe musical a través do folk, o pop e o rock, e tamén outras músicas do mundo, ritmos tradicionais e voces exóticas, galegos sen fronteiras. Conclusión, socios, que para 97 hai que pasar a raya, hai que romper a barreira do sonido musical, hai que facer amigos porque cada día somos máis. Onde estaba eu? Estábase pasando da raya, como sempre, inspector. Alá, 30.000. Escudos ou pesetas? Escudos. Menos mal que nos queda Portugal. Chego por boca da xente do lugar de Miragaia. Baile ese son, coa forza de Sansón, vello león, de Sansón, vello león. Mira que chula esta suba, que pasó la raya seca. Mira que chula esta suba, que pasó la raya seca. E veo de bella gaiteira pola beira da ribeira do país do amigo Seca. Baile ese son, coa forza
se move o brazo, non te movas paseniño. Canta quase dos troleiras, canta vai a onde vai. Foron gaiteiros de Lisboa, que son de... Bueno, de Lisboa, claro, evidentemente. Unha formación moi representativa, por suposto, das últimas, das novas tendencias da música folk en Portugal. E integrada por xentes das máis diversas procedencias, dende históricos que acompañaron a Seca Afonso ou Xosé Mario Branco, a fundadores de bandas de rock como Séptima Lexiao. Sí, señor, gaiteiros de Lisboa, un grupo para coñecer ben a fondo. Pero, imos ver, Silvia, que hai dese sorteo que íamos facer cos socios do Xabarín? Pois sí, Ramón, que está case a punto. Atentos a ese teléfono que ides ver agora nas pantallas. Ben, pois si chamades e deixades grabado o voso nome e número de socio, poderedes entrar no sorteo dos 200 primeiros de o disco do Xabarín Club. E ánimo, ánimo porque non hai para todos, xa que sodes nin máis nin menos que 66.000 socios. Sodes mogollón. E ademais, se non o conseguides, pois xa sabedes vos quedades sen, por exemplo, as dúas pezas que nos vai presentar agora, nin máis nin menos que Mercedes Peón. Un forte aplauso para ela. Moi ben, aquí tes o teu micro. Moi ben, pois creo que me toca presentar a un grupo maravilloso que chamase Chouteira. Os componentes viven espallados por toda Galicia, pero hai que dicir desta xente que recollen pezas tradicionais sin arranxalas, as tocan exactamente igual, pero nesta ocasión fixeron un tema tremendísimo, artístico, eles se deixaron levar e aquí está a mostra deste tema tan maravilloso. Pero logo creo que temos unha sorpresa. Mercedes Peón vai tocar cos Diplomáticos de Monte Alto, non? Sí, vamos a facer unha peza que se chama Nordés e eu encantada de traballar con estes monstruos que son os Diplomáticos de Monte Alto. Esperemos que vos gusten a todos. Pois un forte aplauso para Chouteira, que xa están no escenario. Escoiten, señoras e señores, raposos e raposas, nenos e nenas, a verídica historia que mentira non é do que lle pasa e acontece a quen da perna espernese e de rebote non cae. Hai!
Primeiro foi Chouteira co Jai Jai e despois todo o poderío de Mercedes Peón, unha moza que vai dar moito que navegar. Dice que falar, Manolo, en fin, Bueno, problemas do directo. Pois sí, foi Mercedes Peón nesta ocasión acompañada por eses individuos bravús, individuos arroutados que son os diplomáticos de Monte Alto. Pero moita atención, socios, porque que hai do noso sorteo, Silvia? Pois sí, que sigan chamando porque todavía nos queda algún disco para regalar as primeiras 200 chamadas. E lembrade que o teléfono este que estades a ver agora na pantalla e que a chamada é, isto é moi importante, gratuita. Ajá, cada día somos máis un interesantísimo disco cheo de actuacións de galegos, Artistas portugueses, africanos, folkis, roqueiros... Sí, todo xente guai e con opinións como estas. O planteamento deste terceiro disco eu creo que ten a inteligencia de integrar por unha parte o folk que dunha forma de paseniña pero moi terca se foi impoñendo nos últimos anos. Eu creo que incluso o pop está un pouco usurpando, non? O papel do folk e neste momento casi o folk iría por diante. Normalmente estes projetos transfronteiras, para além entre fronteiras ou entre países, são muito raros ou têm um sentido muito formal, sentido muito de Estado. E este é um projeto de amigos, de uma relação que me parece verdadeira entre artistas e considero que é muito interessante. O que pasa co disco novo de Xabarín é que pega un salto con respecto aos anteriores de un pouco de relación con Portugal, que a relación con Portugal é moi boa, é unha relación realmente esquecida, no? de todo o traballo musical en Galicia dende moitos anos atrás. Para nós é como estar en un disco con a xente que escoitamos dende fai anos, xente como Rui Veloso, xente como Xutes e Puntapés, etc. Pois é como un honor, non? O mundo hoxe non ten fronteiras já, né? Hoje estamos em casa, estamos a ver uma banda que canta em japonês e vem a letra embaixo, um vídeo e um refrão numa língua que toda a gente perceba, né? E haver vários grupos com diferentes linguagens, rock, reggae, pop, de vários países, numa língua em que todos se entendem, é positivo. Pronto, programas como este poderão dar um passo importante no conhecimento de novas bandas e talvez poder-se começar um intercâmbio entre elas, as que estão mais ligadas em determinadas áreas. Seria ótimo que isso passasse, acho eu, acho que era importante. E acho que mais interessante vai ser quando fizermos ao contrário, ou seja, ter bandas galegas a cantar em português. Aí vai ser uma coisa verdadeiramente interessante. Ben, seguiremos poñendo máis opinións de artistas participantes no disco como estas que acabades de escoitar, pero agora un alto, porque imos ter agora un par de datos de moito interese para os socios do Xabarín Club. Por exemplo, que xa de 66.000 non quer dicir de momento case nada, porque iso supón ni máis ni menos que o 20% dos rapaces que hai entre 4 e 14 anos en Galicia. Por tanto, o Xabarín Club é un club con moito futuro. Interesante era isto, non? Interesantísimo. Pois moito máis interesante un dato sobre o sexo no Xabarín Club. Quero dicir, sobre cantos rapaces hai e cantas rapazas hai dentro do Xabarín Club. E de momento, por unha lixeira diferencia, gañan eles. Que pensas disto, Silvia? Que se animen as rapazas. Ben, pero agora o importante é que no escenario vai aparecer un grupo que non son daqui, veñen de Lisboa, que seguro que van a triunfar en toda Galicia. Pois un forte aplauso para os sitiados dende Lisboa. Mordo os labios, o yo concedo
somos solo los tres. Ahí ven ella, otra vez. Ahí ven ella, a miña timidez. Ahí ven ella, otra vez. Ahí ven ella, a miña timidez. Ahí ven ella, otra vez. Ahí ven ella, a miña timidez. Ahí ven ella. Ahí ven ella. Ahí ven ella. Ahí ven ella. Pois foron os sitiados de Lisboa, a pensar que os galegos ata o de agora estábamos a perdernos, en fin, cousas como esta. Como esa, sí, señor. Aí ven ela, un deses temas que serven para enamorar. Aí ven ela, sí, señor, pero ela, onde está ela? Pero de que ela fala, só? Pois ela, quen vai ser? Silvia, a nosa copresentadora. Home, claro, Silvia Superstar. Sí, pero onde está? Onde vai estar? Preparada xa para actuar, supoño, non? Acabáramos. Señores e señoras, Killer Babies.
Cando era bo mozo, tiña 12 anos cumpridos, ver unha nena guapa, filla dos andos despidos. Tiña un pau que era tan grande como un fungueiro dun carro e unas bocas de chinela fumando nun gran cigarro. Entrei dando as boas noites, hai un can moi apurado, rachou o meu calzón de estrea e tiroume deitado. O vello pejolle un couce e atrás can condenado, bateume a miñas costas que me deixou derreado. A rapaza non estaba, disque iba nun viaixiño, eu saín pra esperala no albollo dun veciño. Sai un can que era tan feo como a cabeza dun sapo, arrastroume pola lama mesmo que se fora un trapo. Chicalala, helalelo, helalala, chicalala. Chicalala, helalelo, helalala, chicalala. Chicalala, helalelo, helalala, chicalala. Chicalala, helalelo, helalala, chicalala. Como can ladraba tanto saen todos os veciños, con colmeiros, paus e fouces e as mulleres con fouciños. No camiño unha bella que pensando ben non creo, pegoume 3 bofetadas dicindo que era moi feo. Miña nai chegando a casa fixome unhas boas sopas, cantoume as 40 en bastos e tamén as 20 en copas. O meu pai que estaba cerca pra quentarme ben as moas, deume 7 bofetadas por riba de mel filloas. Chicalala, helalelo, helalala, chicalala. Chicalala, helalelo, helalala, chicalala. Chicalala, helalelo, helalala, chicalala. Chicalala, helalelo, helalala, chicalala. Ben, pois seguimos aquí con todos vos desde o Centro Cultural Caixa Vigo en directo para celebrar nin máis nin menos que a presentación do novo disco do Xabarín Club, Cada día somos máis. Estiveron connosco na Lúa, unha canción perfecta para animar verbenas, de seguro que se vai facer moi popular. Será ao menos tan popular como algo que xa todos vos estades a agardar. O estreo, o próximo día 25 do primeiro videoclip de debuxos animados feito en Galicia e por galegos. O maestro reverendo que estivo xa no comezo do programa connosco fixo e interpretou a música. Julián Hernández, de Siniestro Total, fixo a letra. E Víctor Collote, os debuxos. Foi unha concentración de talento. Un esforzo titánico. Unha suma de vontades que fixeron posible nin máis nin menos que a verdadeira historia de... Pepiño Vila e Carmiña Bacaloura! Exacto, sí, aquí tamén transmitindo desde o lugar dos feitos. Hoxe imos ver un auténtico bombazo. Vai ser a primeira incursión no mundo, na industria dos debuxos animados feitos en Galicia e por galegos. Imos ver de seguido, veña comigo. Como se fixo? Pero que é Carmiña Bacaloura? Carmiña Bacaloura é un videoclip sobre unha letra de Julián Hernández posta en música polo mestre reverendo. Os debuxos de Víctor Collote son os encargados de darlle vida a esta fábula de insectos autóctonos que moi pronto estaredes vendo nas pantallas do Xabarín Club. Gracias Bacaloura en ti polo que fixeches por nós. Que o que hai que facer para facer un videoclip? Hai que facer os personaxes, a idea, hai que facer o guión do videoclip, que pode ser moi parecido ao guión da canción, en este caso é bastante similar. E depois hai que facer un story, que é isto que temos aquí, que é un pouco unha especie de cómic
da historia, é unha especie de guía para facer o clip, non? Despois da idea, da explicación da idea e facer o guión gráfico, fanse as follas de personaxes, detállanse os layouts, que viría a ser como a composición do personaxe ao fondo, a escala real, ao tamaño que vai ser dibuixado. Empezaríase a traballar cas plantillas de animación e dibuixando, e o artista de fondos facer os fondos. Cada segundo leva 12 dibuxos, que hai que facelos un a un. A ambientación, inspiración naturalista, nada deso. Como os nenos tamén xa saben perfectamente o que é o campo, non lle vamos a engañar, entón preferimos meterlle os fondos estes de Marte, para que os insectos estiveran en Marte ou en células psicotrópicas destas que aparecen por aquí, ou en cousas así para sacarnos un pouco do ambiente tamén de todo o rato campaña e tal, non? Bueno, o proceso seguinte é a proba de línea e faise cunha cámara digital e pásase a imaxe ao ordenador. E aí se comproba se a animación vai ben e logo escaneanse e levanse ao programa, danselle color e faise a animación. Ben, pois xa sabedes case todo sobre os debuxos animados en Galicia. Moi atentos ás pantallas porque este Pepiño, Brilo, esta Bacaloura, Carmiña, serán as estrelas do Xabarín Club nas próximas semanas. Moi atentos ás pantallas, socios. Lo que non se pode falar, o mellor é sempre calar. Lo que non se pode falar, o mellor é sempre calar. Lo que non se pode falar, o mellor é sempre calar. Aquí mesmo de Nevedes, eu son unha nena meiga, pinto a boca de azafrán e vivo nunha cova inmensa. Pinto a boca de azafrán e vivo nunha
foi Uxía con outra bonita canción, a dunha nena que quere ser meiga. Unha letra grande, cantada por un artista máis grande aínda, no apartado folk do club máis grande de Galicia, o Xabarín Club. Pois sí, señor, Uxía, la voz de Galicia. Silvia Superstar, el ideal gallego. Ay, gracias, Ramón. Pero hai outras voces neste disco do Xabarín Club. Temos outro grupo da nova xeración folk. Con todos nós, Berrogueto! Esta vez, sen pandereteiras. Berrogueto a contarnos a historia dun porco anoréxico. Unha letra simpática, sí señor, pero agora moi atentos socios e socias do Xabarín Club porque esta historia vai directamente para vos. Sí, porque, atención, porque neste momento se abre a veda pro sorteo de outros 200 discos dobles de A Cantar con Xabarín. Pois sí, creo que estades a ver xa de novo o número de teléfono nas pantallas. E recordade que a chamada é gratuita e que quedan 200 packs para regalar. Ánimo, amigos, porque o último disco do Xabarín Club é unha maravilla chea de cancións de Galicia, de Portugal e de África. E dende Mozambique, funk africano. Andé caballo con variña máxica.
Se eu tivesse uma varinha mágica, cantaria toda uma só canção. É só posso cantar. Se eu tivesse uma varinha mágica, cantaria toda uma só canção. É só posso cantar. Dentro de tudo já inventamos todo, e mesmo assim ninguém quer te cambiar. Já vês, eu só posso cantar. Eu só posso cantar. Que mal fizemos para merecer esta vida, meu amigo? Não já sei. Queria habitar no vento para não poupar essa miséria, pero ninguém sabe o caminho. E só pode cantar. E só pode cantar. E será que não vês que só queremos que compreenda que o mundo é o mundo? Saca daí. Nem pena dos cativos tem. Não sei quem vai fazer cambiar. Nem pena dos cativos tem. Não sei quem vai fazer cambiar. Só posso cantar. A tua regra nunca vai estar no nosso lugar. Mesmo antes cambias todo, continuarás a ser o que és e o que foste. E só pode cantar. Que mal fizemos para merecer esta vida, meu amigo? Eu já sei. Queria habitar no vento para não poupar esta miséria, pero ninguém sabe o caminho. E só pode cantar. E será que não vês que só queremos que compreenda que o mundo é o mundo? Saca daí. Nem pena dos cativos tem. Não sei quem vai fazer me cambiar. Nem pena dos cativos tem. Não sei quem vai fazer me cambiar. Só pode cantar. Se eu tivesse uma varinha mágica, cambiaria toda uma só canção. Eu só posso cantar. Só posso cantar. Só posso cantar. Sí,
Sí, hai cancións para rapaces, pero penso tamén que os maiores pensan que hai cancións para rapaces. Eu penso que calquera canción é para rapaces. Calquera música é para rapaces. Probablemente todo é para rapaces. O que pasa é que probablemente os maiores pensamos que hai cousas especiais para rapaces que penso que é un pouco discutible. Probablemente se falamos cos rapaces realmente teríamos pouco máis de opinión. Nós cando éramos pequenos, ahora menos mal que temos o Xabarín, pero nós cando éramos pequenos tiñamos que aguantar o de un globo, dos globos, tal, depois íbamos a casa a poñer ban rojo a toda hostia. Cando nos empezamos, nos principios dos 80, entre 81, 82, 83, facíamos moito ruido informativo, moito morbo mediático, todos os medios de comunicación moi pendientes de nós. Se cadra hoxe a música, polo menos en Galicia, fai menos ruido informativo do que se facía naquele momento, pero fai posiblemente mellor ruido musical. Eu já tive muitos, ou alguns sucessos enormes em Portugal que ainda hoje fazem parte do imaginário juvenil, desde os 3 anos até aos 14. Eventualmente porque eu gosto muito de crianças e alguma coisa os toca, porque eu não faço especialmente músicas para crianças, que é normalmente que é o tradicional ling, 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 long, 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 o cãozinho e o gatinho e tal. Não, isso não. Normal, e os miúdos gostam, as crianças gostam, não é? Pois dentro do que é a música tradicional, sí existen bastantes, o que son os cantos de arrolo, os cantos de berz, é dicir, hai unha serie de cantos que están adicados os rapaces e que, bueno, hai moitos cantos que están especialmente diseñados para que sexan os rapaces que nos canten, non? E iso no noso folclore temos bastante. Hai un arquivo composto por xente nosa, por xente de Milladoiro, con moitos temas compostos para nenos, e que algún día mellor poden ver a luz. A criação está sempre na frente e os primeiros que agarram essas coisas, as coisas futuras, acabam sempre por ser primeiro sempre os ninos, né? Ou seja, o que a gente faz agora, normalmente são os mais novos é que acabam por mais tarde vir agarrar, é que nós neste tempo já estamos mais à frente, né? Normalmente a inovação, como é o nosso caso de criação, quem primeiro agarra é o nino, né? E é fantástico estar a fazer isso. Foi André Cavaso e máis opinións de artistas que están implicados, por suposto, neste disco do que vos estamos a falar. Manolo, un faz o favor de... Gracias, Morris. Imos ver o que dio faz. Bueno, pois que os socios que xa conseguistes contactar connosco e telo disco pola cara, non voltedes intentalo porque a nosa que pon aquí, Silvia, a nosa base de datos non admiten nomes duplicados, así que a ser legais, Pero lembrade que chega con que deixides grabado o voso nome e número de socio para conseguir, como ha dicho Ramón, pola cara nas vosas casas o disco Cada día somos máis. Pois sí, un disco imprescindible para camiñar optimista polo 1997. Un disco con galegos, portugueses, africanos, folquis, roqueiros... Unha movida pangalaica. Un pasaporte de galeguidade. Un mogollón artístico. Un proxecto de nación. De Nación Reixa. Este encontro un pouco absurdo, moi longo de contar. Disimulen, fagan gasto que eu teño que contar. Como pasan estes contos, eran varios, eran moitos. Serían poucos ou moitos, pero ían todos xuntos. E por certo camiñando no deserto. Pois isto que eran tres avanzando no deserto. Un galego, un elefante, un xabarín, máis outros tres. Que calor vai no deserto. Que se detiñan os tres. Que calor vai no deserto, que se detiñan os tres. E tanto que era así, que estaban moi mareados. Tan mareados estaban que mesmo alucinaban. E isto que pasou, e que deles falou. Isto foi o que falou. Pero primeiro pensou
pensou que viu un volcán e vai entón me dixo lava, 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 lava. E outro que estaba parado delle por pensar nun guantillero outra alucinación e vai entón me dixo luva, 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 luva. Luva, luva, luva. Yo que ia máis atrás, o seu xeito alucinaba. Penso na muller do lobo, vai entón e dixo loba, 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 loba. Loba, lava, luva, luva, lava, loba. Tremendo xogo de palabras, lava, luva, loba. E foi que un dixo lava, outro foi e dixo luva. Eu que ia máis atrás, foi o que dixo que loba, lava, luva, luva, lava, loba. Tremendo xogo de palabras, lava, luva, loba. E poi a frente guacilai, sei lava, sei loba, sei lava, luva, loba. Sei que o podes preguntar a que conduce todo isto. A verdade é que un absurdo para aguantar no mundo absurdo. Non me diodo sen sentido, non perdaste o teu sentido. Disimula, faite o tolo, haiche moito charlatán. Dilles lava, dilles loba, dilles lava, luva, loba, lava, luva, luva, lava, loba. Tremendo xogo de palabras, lava, luva, loba, loba, lava, luva, luva, lava, loba. Tremendo xogo de palabras, dos absurdos, lava, luva, loba, loba, lava, luva, luva, lava, loba. Tremendo xogo de palabras, lava, luva, loba. Repite con insistencia, lava, luva, loba, lava, luva. Grita, lava, grita, loba, grita, lava, luva, loba. Loba, lava, luva, luva, lava, loba. Tremendo xogo de palabras, lava, luva, loba. Loba, lava, luva, luva, lava, loba. Tremendo xogo de palabras, lava, luva, loba, loba, lava, luva, luva, lava, loba. Tremendo xogo de palabras, lava, luva, loba. Loba, lava, luva, loba, loba, lava, luva. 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 Antón Reixa e Caqui Arcarazo, un vasco e un galego, un xabarín e non os tres, ou sexa, unha multitude. Sí, pero para multitudes a que nos estará seguindo dende as súas casas. Unha arrase de audiencia, sí, señor. Pero queremos aínda máis, queremos que os audímetros suban e suban e suban ata reventar. Porque dis ti, Morris. Sí. E logo que queres dicir aparte diso? Arriba. Non, porque estamos a esperar ni máis ni menos que o presentador con máis anos, o máis veterano da TVG. Arriba esos audímetros, porque xa está connosco Xosé Ramón Galloso. Un forte aplauso para él. Xosé Ramón. ¿Cómo estás? Hola, perdón, por diante. Gracias por esta inaprezable axuda para acabar de poñer a audiencia xa polas nubes. Bueno, pois a ti non che dou as gracias por aquilo de decir o presentador con máis anos da televisión de Galicia. Estaba escoitando, moi ben. Bueno, home, pero mira, vamos a ver. Estamos aquí para facer as paces, vale? Pero ben levados, Bueno, veña. Mira, que ideas tes? Sei que tes algunha, non? De cara a estas festas, que supoñemos que sí. Pois... Te razón, pesado. Temos, pois mira, teño pensado, pois eso, comprar o disco do Xabarín, bueno, sentarme, comer turrón, cear pavo, algún xabarín que caiga, un que outro, en fin, ideas moitas, pero sobre todo, seguir facendo luar, seguir vendo o Xabarín,
Galloso, agora unha cousa, que hai de certo diso de que nunha enquisa recente, pois resulta que, curiosamente, o Xabarín e Galloso son os máis famosos de Galicia, da televisión. A ver, entre... É certo? Bueno, entre animais ando xogo. Claro, porque... No, sobre todo por aquí. Home, no meu caso poñeno fácil, porque Xabarín, gallo, osos, é unha cuestión de animais, non é? Aí estamos, non, nesa liota, nese pulso. Pois moitas gracias, Galloso. Gracias a De ti. histórico a histórico, que che parece se deixamos a Emilio Cao nas túas mans? Bueno, estupendo, xa me Todo gustaría, ten. xa me gustaría. Todo señor. ten logo, veña. Bueno, queridos xabaríns, que efectivamente, bueno, de histórico a histórico. Xa me gustaría a min ser un histórico, marcar historia como a que este home xa ten marcado e marcarán aínda páxinas históricas moito máis fermosas que as que xa marcou. Un home que ven do mundo do rock, pese a que últimamente pois, está moi vencellado a un movimento chamado de música folk. Bueno, pero precisamente deso, como el ven da música rock, esta tarde vai no demostrar. Sacou do seu baúl a súa guitarra eléctrica, o seu baixo, e mirade o que incluíu dentro deste disco dos Xabaríns. Señoras e señores, queridos Xabaríns, con todos, Emilio Cao. Maldita cidade que me lembra a ti. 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 Os coches salpican este amanecer. Evito teu nome unha e outra vez. A casa está fría e a moral confía en non derrubarse, non perder pé. Déixame, son xa moitos meses a la pared. A tele asusta, as xornais miten. Se corro contigo, sei que vou perder. Maldita cidade que me lembra a ti. Lixo nas rúas os neos que tentan. Ascensor ven asiña por mí. Sen os meus ollos, que vou facer? Déixame, son xa moitos meses cara a pared. A tele asusta, as xornais miten. Se corro contigo, sei que vou perder. Déixame, son xa moitos meses cara a parede. A tele asusta, as xornais menten. Se corro contigo, sei que vou perder. Déixame, son xa moitos meses cara a parede. A tele asusta, as xornais menten. Se corro contigo, sei que vou perder. Maldita cidade que me lembra a ti.
Que va, si non me... Entramos xa na recta final deste programa especial que estamos a emitir aquí en directo desde o Centro Cultural Caixa Vigo, desta festa de presentación do último invento do Xabarín Club, o disco Cada día somos máis. E ollo a todos os socios porque temos unha sorpresa para todos vos. Regalamos a partir de agora outros 200 discos, pero esta vez van ser do pack do ano pasado. Lembrades aquel pack que traía videoclips, cromos, pegatinas, etcétera, etcétera. Pois serán para os primeiros que chamen e deixen grabado o seu nome e número de socio. Lembrade que a chamada é gratuita e que o número este que estades a ver agora nas pantallas é ánimo socios porque son os últimos 200. Veña a participar, pero agora, antes de máis nada, imos mirar as reaccións que se están a producir, que produce este disco por aí fora. Inspector Tome, que pasa na rúa? Sí, exacto, efectivamente, aquí estamos na rúa, máis concretamente nun establecemento de hostelería onde vamos consultar a xente que pasa por aquí a abondo que pasa co disco de Xabarín Club. Señor, por favor, o último disco de Xabarín Club, que lle parece? O Club de Xabarín? Si, é un socio, porque vou todos os domingos de caza. A mí gustame moito Xabarín. Teño escopeta arriba na casa e todos os domingos mato un xabarín e logo aquí facemos os embutidos. Non lle diga nada, pero teño yo xa apartado para regalarlo polos reis. Estupendo. El xa o escoitou, encántalle, está encantado con ele. Moitas gracias. Ben, xa temos sumadas opinións, imos seguir buscando máis xente e máis opinións por aquí. Queremos preguntarte cal é a túa opinión sobre o último disco de Xabarín. É que non escoito nada. Un momentillo. Que se podes decirnos que pensas do último disco de Xabarín. É que non escoito porque estou escoitando o Xabarín e non escoito nada. Deixa. E agora imos a ver que pasa aquí a porta do bar en plena rúa. Aquí temos dous rapaces que pola súa idade parecen ser os típicos socios de Xabarín. Ti escoitas Xabarín? Si, casi sempre que poido. Moi ben, moi ben. E ti, socio? Home, claro, desde fai tempo. Moi ben, e que vos gustaría escoitar neste disco novo de Xabarín? Pois os de Killer Barbies, que a min encantan. Son os mellores. E a ti? Os de Killer Barbies. Uxía é moito mellor que os Killer Barbies. Este é o Clásico Salón e aquí unha persona madura e clásica. Que pensa do disco de Xabarín? De Xabarín, impresionante, é o que máis me gusta de todos. O folk, supoño. Que folk, nin que folk. As Killer Barbies, que son a tope de guai, como di o meu neto. É mellor Milladoiro. Milladoiro. Que pensa deste disco un quiosqueiro? Señor quiosqueiro, que pensa vostede do último disco de Xabarín? Non teño palabras, definitivamente non teño palabras. Non ten palabras, aí ten unhas cuantas, lea. Desde tempos inmemoriais a música... Moitas gracias, señor quiosqueiro. De todos os nenos, é unha música que trae... Ben, pois xa oístes falar aí a familia do bar suizo, todo armonía. Todo armonía. E falando de música, un número auténticamente frívolo vai estar agora con todos nós. Atención, porque son do Barbanza e vos amigos do Xabarín. Hai persoas que os quererían ver mortos. Outras que darían a vida por eles. Amigos dos seus amigos. E o terror dos seus enemigos. Amigos. E amijas. Dende as Rías Baixas e para todos vos é un placer ter connosco os Heredeiros da Cruz. Son fillo de Antonio de Juana Carballo, eu son mariñeiro, eu son proletario. Non teño escola nin tampouco son barbo, de 2 anos levo currando. Cono sin a página en metanzos, bailando os dous ou agarrados. Escañeura, my friend, escañeura, meu rei, escañeura, non ves,
paseando no yate. Oiga, señor, que esto está pescando. Lo no ves y es parvo. No siento chico, vayan de rialzo. Hay dos jóvenes, entonces buenas tardes. Escalera, my friend. Escalera, my friend. Escalera, no ves. Escalera, a los píos pardos, ese se come, pues hombre claro. Ay, que bien ya estoy afamado, y deja el estómago gripado. No entiendo chico, vayan de rialzo. Ay, los jóvenes, entonces buenas tardes. Escalera, my friend. Escalera, my friend. Escalera, no ves. Escalera, hey. Atención, imos ca subasta do camarón. Empezamos en 15.000. A ver si colamos por ahí atrás. Escalera, my friend. Escalera, meu rei. Escalera, no ves. Escalera, hey. Escalera, my friend. Escalera, meu rei. Escalera, no ves. Escalera, hey. Foron, como non, os heredeiros da Cruz coas súas achaduras rítmicas. Isto xa parece un final de festa e iso que nós aínda imos estar aquí máis ou menos 30 minutos en directo desde o Centro Cultural Caixa Vigo. Pero o que ven a continuación é tamén desas músicas que te poñen a dar botes, que podes bailala solto ou agarrado, nun estadio de fútbol ou nunha sala de estar. Ten ritmo brasileiro e temática deportiva. Por iso reclamamos o escenario a un verdadeiro campeón. Con todos nós, Manuel Manquiña. ¡Arriba, Manqui! Manqui, uy. Vamos a ver un auténtico showman, Manqui, que ven a animar connosco esta tarde, esta jornada televisiva con auténtico espírito deportivo. Como se fixera falta que vos animaran, vamos. Espírito deportivo sempre. Eso, por suposto. Manqui, imos ver unha cousa. Pero un espírito deportivo tipo de Simeone. Mal perder, mal perder. Sillón Ball, Mira, un actor de actores, aparte de showman, aparte de cantante, un actor de televisión, un actor de teatro, un actor de cine. De Guiñol. Sí, un actor. E todo iso, un actor. Como casa todo iso? Como levas? Pois como se vai podendo. Date cuenta, un actor das circunstancias. Traballas onde queres, traballas onde podes, como e cando queres. Ah, dai, é unha resposta, sí, señor. Fantástico. E cal é a diferencia entre ser actor ou futbolista? A diferencia entre actor e futbolista, pois iso, habería, depende. Por exemplo, entre un actor e Mijatovic hai pouca diferencia. Ou entre un actor e un futbolista argentino ou italiano, e se saben interpretar. A veces hai diferencia de estatura, non? Sí, diferencia de estatura. Actores, Pero eu penso que o fútbol é máis que de teatro, é parecido ao circo, é cuestión de malabares. Pois como o tema que ven a continuación vai de rollo futboleiro, pois deixamos a Manqui, que é todo un artista, e que presentando a seguinte actuación. Todo nas túas mans, Manqui. Pois gracias. Adiante con eles, veña. Bueno, pois, boa tarde. Cábeme a honra de poder presentar a este grupo, estes vos amigos que veñen de Lisboa e que supoño que terán o corazón dividido entre Benfica e Sporting de Lisboa, sí? Non é? Non é? Sodes todos do Sporting de Lisboa? Ah, non, todos de Benfica, todos de Benfica. Bueno, pois eles... Fíjate ti, Bueno, pois eles fixeron unha canción moi bonita que se chama Astro da Bola e fala desas cousas tan normais que tanto gustan hoxe en día, como é, pois, fala dos Ronaldos, dos Rinaldos, dos Giovanni, e de esa cousa que temos todos nós no corazón, que en algún momento todos nos apeteceu ser un heroe do fútbol e ter a nosa cara nun cromo. A min gústame tanto esta historia e gústame tanto esta canción que, co voso permiso, non me vou marchar. Voume quedar aquí a bailar con eles. Pero como tampouco sou tan valente, non me atrevo a facelo solo, vou contar cun amigo e colaborador. Un gran artista, mira cantos son voluntarios, un gran tipo, un auténtico colaborador de Xabarín Club, J. Esteban Juanillo.
Bueno, disposto a marcar uns cuantos goles aquí? Como a unha moto. Adiante, despe e siga. Centro bola no centro do mundo. Bate forte o coração no estádio cheio de emoção. Bate forte o coração. Quem será que vai ganhar? O árbitro vai assobiar. O banco vai começar e a estrela joga de titular. Na bancada colorida vai se animando a torcida. E o som de mil tambores vai entrando os jogadores. La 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 a dominar o número 10. Põe o povo em delírio com seu jogo de pés. Para o espetáculo no campo, o artista vai inspirado. E o dianteiro como um lampo entra na área desmarcado. É jogada de pipo, isto é futebol brutal. Os pés do artilheiro sai um gol magistral. La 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 la. Quem é o que nunca sonhou? Quem é o que nunca sonhou? Da bola, com um lugar no álbum, um emblema na camisola. Ser um herói no planeta, um as no planeta da bola. Com um lugar no álbum, um emblema na camisola. Que eu quem nunca sonhou ser um astro da bola. Com um lugar no álbum, um emblema na camisola. Ser um herói no planeta, um as no planeta da bola. Com um lugar no álbum, um emblema na camisola. La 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 la. Eu que nunca sonhou, eu que nunca sonhou. La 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 la. Eu que nunca sonhou, eu que nunca sonhou. Bola, que eu que nunca sonhou ser um astro da bola. Quem é o que nunca sonhou ser um astro da bola? Que eu que nunca sonhou ser um astro da bola. Que eu que nunca sonhou ser um astro da bola. Foron Despe e Siga de Lisboa, acompañados por unha inenarrable, por entusiasta, por improvisada coreografía de Manqui e de Juanillo. Despe e Siga cunha canción que de seguro vai triunfar en todos os estadios e que poderedes dentro de pouco ver e escoitar aquí xa no Xabarín Club. E atención ao vídeo desta canción, porque vai a ser algo o nunca visto, algo maravilloso, algo fantástico. Calma, Silvia, porque continuamos aquí na festa do Xabarín Club. E pido calma porque agora vai aparecer no escenario todo un clásico. Ven do Alentexo, en Portugal, e o seu nome é Vitorino. A súa canción, Lúa Nacente, é unha fermosísima balada que vai conseguir que nos relaxemos todos un pouco despois de tanta marcha que levamos xa metida no corpo. E algún dos membros de Despe e Siga acompáñanos nesta ocasión. Con todos vos, Vitorino!
a fun pasear nos verdes campos caro sol poente. Mire entre o ceo e o mar, crebo a luz igual como quen sente todo vai quedar suspenso no vento da tarde que moi maniño logo ali soprou. Era a lúa chea toda triunfante, nesa noite entón lembrei como mirache interesada o sexto que inventei. Sóprate la tua atención, daba subido ali ben alto ao monte. Puña nel unha bandeira coa miña paixón e o teu nome escritos en letra bordada a oro sobre o azul do teu ollar que a lúa é tan verde. Unha esperanza intensa de non te perder. A lúa tan misteriosa cantou, mas sobes más a noite me acompaña. Esperanza intensa de non te perder. A lúa tan misteriosa cantou, mais sobes más a noite me acompaña. É difícil aceitar uma coisa que vem de Espanha só porque está aqui ao lado. O mesmo acontece, eu acho que acontece também com o povo espanhol, que dificilmente aceita uma portuguesa, mais depressa aceita uma coisa que vem de Inglaterra ou dos Estados Unidos do que venha de Portugal. Eu sou músico que comecei por ouvir tipos de música, tipo os blues e o rock and roll, o pop, e nunca liguei muito no início, quando comecei a tocar liguei muito à música portuguesa, portanto, à medida que fui crescendo, fui tomando mais contacto com a música portuguesa e, portanto, eu sou digamos, uma mistura das minhas influências de blues, de jazz, soul, funk e também um pouco da música da alma portuguesa. Sitiados faz música tradicional portuguesa e tenta sempre ter como característica a tradicionalidade portuguesa. Claro que o acordeão seria um dos primeiros instrumentos que se iria buscar. É claro que podia ser homem, como podia ser mulher. Aconteceu ser mulher, podia ser pior. Probablemente cada día que pasa somos máis eclécticos, non? Entón, o mellor é facer cousas con xente que non ten nada que ver con nós, ou que suponse que non ten nada que ver con nós, pero é cada día máis divertido pois facer cousas con Emilio Cao, con Berrogueto, con que sexa, non? O reggae é unha música que é feita en comunión con as persoas, né? Com todo o social mundial, né? Uma música para ser agarrada pelas pessoas. Utiliza-se a expressão reggae como coisa do povo. O que hai, desde logo, neste momento é, por parte, unha especie de autotolerancia, non? Por parte de todos, quizá porque temos máis discos, quizá máis discos feitos, máis discos nos estantes das nosas discotecas, para perdernos, non? Máis na selva sonora que estamos vivindo agora. Ben, pois acabamos de escoitar máis opinións de artistas implicados nos disco e antes a Vitorino ca súa canción Lúa Nacente. Ben, nós aínda non rematamos, pero vos socios
Sí que xa podedes rematar de chamar porque esgotamos as existencias. Sí, neste caso Manolo quere dicir pois, que xa regalamos os 600 discos que tiñamos preparados. Que moitas felicidades para os gañadores e que o resto non vai ter máis remedio que pasar pola tenda da esquina e... De Vitorino, un clásico a outro clásico. Víctor Coyote, rocker latino de Tui e o máis importante, autor dos debuxos de Pepiño Grilo e Carmiña Bacaloura. Ben, iso quere dicir que xa empezades a estar, non sei, preocupados, dubidosos, que rayo esa historia. Pois imos vos quitar de dúbidas porque connosco vai entrar ni máis ni menos que o autor da súa música. Por suposto que estamos a falar, como non, do maestro Reverendo. Un forte aplauso para él. Maestro! Noites! Un auténtico mestre para todos os rapaces do Xabarín Club, non? Sí. Sí, non? Que tal por Galicia? Moi bien. Porque Reverendo é un madrileño adoptado polo Xabarín Club. Por supuesto. Mi corazón es vuestro. Moi ben, maestro, agora unha pregunta importantísima que todos nos estamos a facer e que eu, ainda que teño, pois unha inteligencia... Maestro! Maestro Reverendo, como é posible traducir a semicorcheas toda esa historia de Pepiño Grilo, de Carmiña Bacaloura? Bueno, vamos a ver. Música... Grilos, atención. Yo no tengo nada que ver con eso. Maestro. Simplemente, hay algo que tenéis que aprender que es la famosa teoría de Morris. Gracias, xa sabe todo o mundo. Moitísimas gracias. Y Víctor Coyote, con todos. Pois logo, un fortísimo aplauso para Víctor Coyote. ¡Compórese! vai chorar, ai, ai. Pode ser que sejam alienígenas, é fora que fora nos foram levar. Pode ser que sim, pode ser que não, pode ser que seja, pode ser ou não. Podem ser da nossa ou de outra galáxia, pode ser causada por raças que eu não me bem. Elas vão voltar. Dali a uns dias, até na casa, acaba cada física nuclear. Pode ser que sejam alienígenas, é fora que fora nos foram levar. Pode ser que sim, pode ser que não, pode ser que seja, pode ser ou não. Pode ser da NASA ou de outra galáxia, pode ser causada por raças que não mire bem. Pode ser que sim, pode ser que não. Pode ser que seja, pode ser ou não. Pode ser da nossa ou de outra galáxia, pode ser causada por raças que não mire bem. Cansa mirar aquilo, unha tía e unha vaca, a muller frite a pataca, se animal a falar. Já dixeron eles que todo está na mente, fai un favor, concéntrate moi ben. Pode ser que sim, pode ser que não, pode ser que seja, pode ser ou não. Pode ser da nossa ou de outra galáxia, pode ser causada por raças que não mire bem. Pode ser que sim, pode ser que não, pode ser que seja, pode ser ou não. Pode ser da nossa ou de outra galáxia, pode ser causada por raças que não mire bem. Pode ser que sim, pode ser que não, pode ser que seja, pode ser ou não. Pode ser da nossa ou de outra galáxia, pode ser causada por raças que não mire bem. Pode ser que sim, pode ser que não, pode ser que seja, pode ser ou não. Pode ser da nossa ou de outra galáxia, pode ser causada por raças que não olham bem.
Foi Víctor Coyote, desde Tui, magníficamente presentado polo maestro reverendo, para todo o mundo, unha canción galaico-galáctica. Víctor Coyote, que ademais de cantar, pinta moito na historia de Pepiño Grilo e Carmiña Bacaloura. E socios, lembrade, importantísimo, estes debuxos animados son unha auténtica estrea do Xabarín Club pro Día de Nadal. Ben, pois antes de seguirmos adiante coa seguinte actuación, un par de datos máis sobradamente interesantes. Imos ver, de ranking totalmente. Cal é a primeira provincia en número de socios? Tic-tac, tic-tac, tic-tac. A Coruña, que leva máis do 40% dos socios do Xabarín. Agora ben, cal é a cidade de Galicia con máis número de socios? Vigo! Vigo, exacto. Vigo é a cidade con máis número de socios. A día de hoxe, a esta hora exactamente, 8.741 socios temos aquí en Vigo. Sí, e agora temos dende Porto, en Portugal, un grupo potentísimo, con miles de milleiros de discos vendidos, GNR! GNR interpretou Corpos, noutro seguro éxito dentro do novo disco do Xabarín Club. Rui Reiniño, non só cantante de GNR,
senón tamén showman, un poeta, compositor e, sobre todo, un namorado de Galicia. E un gígolo de Galicia. Por suposto que tamén. Desde cando namorado de Galicia, Rui? Sempre enamorado de Galicia, mas mantenho o segredo do Corcovião, da Carnota, da praia, não vou dizer a ninguém. Mas tenho agora um segredo a dizer. Nós temos uma luta que é por Timor e pela libertação de Timor contra a Indonésia. Obrigado. Muito bem. Unha pregunta ainda, lle quero facer unha pregunta, Morris, todo? Sí, Temos tempo? Sí. Rui, que pensas? O maior grupo do mundo, expressão portuguesa, com o som do Lola, é Portugal, é Galícia, é a mesma linguagem. Agora imos con Cusón do Lola. E son pretos, son lindos. Antes de ir con Cusón do Lola, unha última pregunta para ti. Que pensas deste lío, deste follón, precisamente, de xuntar galegos, portugueses e africanos nun mesmo disco? Na mesma cama. Adiós, até breve. Grande grupo. Estamos a punto de rematar. Reniño, gracias por estar aquí, pero non te marches. Non marches. Estamos a punto de rematar e queremos que vexas connosco a última actuación de hoxe desta festa do Xabarín Club. Pois sí, para rematar temos o reggae africano de Cusón do Lola. Internacional FM Stereo. Nós do Rasta sabemos que reggae é positivo. Por isso cantamos e dançamos reggae music. Lava, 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 lava. Lava, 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 lava. Venho da escola da vida, chego a casa, traio o livro, beber e fazer. Prenda a rádio, toca a rádio, tá bem. Bata a porta do vecino, digo a ele, sintonia FM Stereo. Reggae, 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 reggae music. Reggae, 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 reggae music. Bata a porta, chama a mãe, chama o pai. Bata a porta, chama o tio, o tio, a matar, a marrir. Lava, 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 lava. Lava, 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 lava. Sabemos que reggae é positivo. Por isso cantamos e dançamos reggae music. Reggae na galeria, reggae no popular, reggae na escola, reggae na casa, reggae na cidade, reggae na praia, reggae na rádio, reggae na TV de Galícia. O som do Lola está se movendo. Reggae
Granelo da Costa, gracias por este final de festa. ¿Estás bien? ¿Estás bien? ¿Estás muy bien? ¿Estás bien? ¿Estás bien? Por certo, Janelo, unha pregunta que seguro que nunca che fixeron, pero que todos os socios do Xabarín quererán saber. Que quere dicir cus on du loga? Cus on du loga é fazer armonía con todas as persoas do mundo, yeah? Quedou perfectamente claro que son do Lola quere dicir tase ben, non? Pois iso, non tase ben, despedímonos ata o próximo disco do Xabarín Club que seguro que será o ano que ven. En fin, temos que darvos as gracias a todos os que nos acompañaste desde as vosas casas e, por suposto, a Caixa Vigo que nos cedeu este fermoso teatro. A todos os compañeiros da Televisión de Galicia que fixeron posible este programa especial. E outro saludo para os 66.000 socios do Xabarín Club e que pasedes as festas máis divertidas da vosa vida. Certo, porque o Nadal xa está a volta da esquina. E a volta da esquina nas mellores tendas de Galicia, cada día somos máis. Morris, despide. No, esto non me no guión. Despide, Morris. Non digo nada máis. Non me torees, pero... Hasta aquí chegamos, ahora marcho. Di algunhas palabras. Por favor, non imos quedar así de mal. Por favor, Estivemos en directo dende o Centro Cultural Caixa Vigo, Vigo. Picos abrazos para todos. Sabemos que